A orixe, de como me alistei soldado noutra vida e vencín. Cando aprendín a contar, ninguén me dixo que todo sería unha forma de control, que nacía para ser unha peza máis do sistema, da súa producción en cadea. Eu aprendín, porque sei contar como me ensinaron, mais en verdade non sei que aprender. De súpeto un día espertei, non sei grazas a que, quizáis o prezún así baixo aquel disfraz social podería ser, pregunteime se existe a vida máis aló deste mundo, quixera saber ata onde estou disposto a chegar para poder ser. Quixese saber se son o que de min fixeron ou simplemente son unha partícula perdida expulsada polas chimineas dunha industria caduca que flota confundida. Dicídeme, que facedes cando vedes as noticias na tele, se aplaudides porque non chegades a comprender que o que ocorre ao seu través atópase un paso noso, é algo tanxible do que poderíamos beber. Dicídeme, se hai alguén aínda en algures de algún lado, alén, que todavía soñe, pois eu creo que o mundo é como o vemos e non como nolo fan crer. Preguntádello aos nenos que ven. Sei que o mundo cambia cando crecen, abren entón os ollos e todo comeza a aparecer, ou se volven cada vez máis cegos por culpa do egocentrismo dun adulto que o presiona, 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 que o presiona para ser. Dispara! O mundo se te deu mentras dispares, dispara! Que significa disparar? Apréndese. Por que apretaches o gatillo? Prometéronche o mundo por iso currado como un heroe, vestido de mármore en estatua de xeso duro, ameazáronte pola contra co fío do verdugo. Eu teño medo de non saber escribir nin debuxar. Quixese abrirme o peito en canal e voar sangrar todo aquilo que aprendín a contar, esquecerme dos números, expulsar fronte á tele a xente cada disparo do que escoitei falar. Quixese salvar aquel can, confundirme no seu lugar cunha terra cuberta polo cemento da rúa fría, rota e húmida. Quixese saber se podo seguir sendo para sempre pequena, diminuta, minúscula e insignificante. Pintar o ceo e pasar desapercibida entre os cimentos. Quixese saber se alguén me ve, aínda cando o meu reflexo non aparece no espello, e cantas mortes máis fan falta para ser, porque non só os disparos nos privan e someten baixo os cercos que teñen o poder. Quixese saber quen son, que mo digan, pois aprendín a disparar e non o logro comprender. Prometéronme ouro e o océano entero para un pez. Nunca puiden aceptar vender a miña liberdade, dixéronme, xa non a tes. Abandonei o meu traxe no barro e o escudo do meu equipo foi enterrado. Camiñei durante noites e días ata envellecer e vin, a política non deixou ningún legado. Contra quen loitamos? Preguntei. Ninguén respondeu, mais o bafo debuxou nun escaparate esnaquizado. Os mortos non falan, soldado, deberíalo saber. Premiado con todos vós a seguinte poeta, Andrea Mick. Noutra vida, descubrín que existía a vida, noutra vida tardei, entendín. E non foi na miña, senón nunha allea cando me recoñecín, transformeime en balea. Por que se lanzan bombas? Non entendín, quizáis sexa un xogo, iso non o aprendín. Non lembrei haber sido humano como eles xamais, acaso ti si? Pero lembrei vestir gravata e seguir como en manda de ovellas unha directriz. Traballei no que me dixeron que se chamaba traballo, sen moito discutir. Nunca me parei un intre a reflexionar se iso era para min. Non o era, dixeron, mais de algo hai que vivir. Chegou a guerra da auga e tras estos robots, nin eles diferencian xa se con aquel que falan é un autómata ou sodes vós. Fai moito que deixei de ser nin home nin muller. Lembráronme apenas en 10 anos antes de pasar a ser simplemente un retrato de alguén colgado na pared. Ninguén puido paralos, nin eles mesmos, nin os que noutras peles nos acubillamos. Tratamos de gritalo, comunicarnos, pero eles mirábannos. Déixao, é un animal asustado. Sempre fora unha ruleta, unha partida do parchís, televisaron o meu tempo cos segundos marcados antes de permitirme sentir. Eu aceptei. Porque na miña infancia ensináronme que debemos camiñar cos zapatos atados para non caer, que o mundo non é para os letrados e que fai falta traballo duro para soportalo. Aprendín cegamente o abecedario, nunca souben como humano que este cambia en función do país. Como balea aprendino. Observei a ser seres de dúas patas, que necesitan un ritmo marcado, son dos seus pasos, os cordóns atados, un manual perfectamente redactado para vivir, para sobrevivir, sobre ese chan encementado, nunha terra que xa non é fértil porque a condenaron. A pegada de carbono, por riba da pegada dactilar, agora acabouse o tempo. E se alguén me escoita, por favor, quíxese pedir, non deixedes morrer aquel can, descubride que é vivir, non plantedes lume no bosque, deixade de bombardear o lugar onde soíades rir. Quíxese saber se agora recoñeces o teu nome, se xa te acordas de para que estás aquí. Polo momento, eu sigo soñando e mirando ao ceo, sentíndome ridícula por non crer nun deus chamado Diñeiro. Soa unha música triste de fondo, porque a rúa está chea de pisadas mesturadas en todas direccións. Ninguén sabe onde vai nin por que camiña, tampouco nós. Dicídeme se hai alguén aínda en algures de algún lado alén que soñe. Preguntádelle aos nenos que ven. Eu canseime de contar, e a propósito de que nazco cada día decidín deixar de xogar. Non era un xogo, nunca o fora. Ese día, rota e doída desangrada, sorrinlle ao furacán e vina. Era a vida que me falaba, e aínda que non entendina, sentina, berrábame, balea ou soldado, es libre ao fin.